Ola, que tal? O pasado 19 de novembro, o Partido Popular aprobou inicialmente os orzamentos municipais de Coirós para 2026. Estamos agora en prazo para presentar alegacións a ese documento e iso é o que fixemos no BNG, presentar propostas que mellorarán o orzamento do PP e así contribuir a unha xestión máis eficiente e máis transparente dos fondos públicos para beneficio das veciñas e veciños de Coirós. Como en anos anteriores, comezamos por reclamar un maior control sobre como se reparten as subvencións a entidades e asociacións. É necesario dotarnos dun plan estratégico onde se marquen obxectivos a conseguir e os criterios de valoración para que o reparto dos cartos públicos sexa máis xusto e máis transparente. Tamén demandamos unha nova redacción das axudas por nacemento para que se teñan en conta criterios sociais, acabar co café para todos e que reciba máis quen máis o necesita. Así mesmo, pedimos que se contemple nesta redacción os novos modelos de familia en caso de nacemento de adopción, familias monoparentais e parellas do mesmo xénero. Todos os anos, cando toca revisar a conta xeral, desde o BNG manifestamos o noso rotundo rexeitamento polo feito de que a partida de axudas de emerxencia para a loita contra a violencia de xénero, creada grazas a unha proposta do BNG, fica íntegramente sen gastar. Por iso propoñemos que unha parte deses cartos vaia ao capítulo de gasto corrente, para campañas máis activas de loita contra a violencia e os comportamentos machistas no noso concello. Temos, ademais, varias propostas sobre servizos públicos. Falamos, por exemplo, de deseñar un plan para dotarnos dun servizo de transporte público para Coirós, que permita desplazarnos desde as diferentes parroquias e lugares ao centro de saúde, ás escolas, á casa de concello ou á farmacia, por poñer un exemplo. Tamén propoñemos articular un sistema de recollida e procesado de restos de poda. Outra cuestión moi necesaria é estudar a posibilidade de poñer en marcha un sistema de saneamento descentralizado para así chegar a todos os lugares onde aínda non se dá este servizo. A nosa proposta é utilizar balsas de filtro vegetal e deste xeito lograr unha xestión máis económica e máis ecolóxica das augas residuais. E chegadas ao capítulo de investimentos, temos que dicir que son mínimos no orzamento que nos presenta o Partido Popular. De feito, a redacción do anexo xa comeza cun limítanse ás seguintes. Toda unha declaración. Desde o BNG temos varias propostas, algunhas delas xa foron aprobadas en pleno, mas non chegaron aínda a materializarse. Por iso insistimos, medidas de inclusión nos locais e espazos municipais para facilitar a vida das persoas con diversidade visual, neurolóxica, auditiva ou de mobilidade. A mellora acústica do pabillón polideportivo da Cortella. Outra máis, iniciar a execución dunha rede de camiños saudáveis entre lugares e parroquias para que as persoas que circulen a pé ou en bicicleta poidan facelo lonxe do tráfico dos coches. Para rematar, insistimos en acometer un plan de limpeza, sinalización e posta en valor do patrimonio ligado á auga, fontes, muiños, lavadoiros. Todas estas son propostas que saen do noso traballo día a día coas veciñas e veciños de Coirós. E tede por seguro que as defenderemos cando nos convoquen ao pleno de aprobación definitiva do orzamento para 2026. En todo caso, seguiremos informando.